As protestas contra Israel repetíronse no último tramo da Volta Ciclista a España en Galicia con saída do barco de Valdeorras. As forzas de seguridade están en alerta ante posibles incidentes tras los de Pontevedra, Lugo e Monforte. O director da Volta pide ao goberno que colabore mentres o ministro do Interior chama a respectar os ciclistas a vez que cree necesario manifestarse por Gaza. Fuerzas y cuerpos de seguridad, Guardia Civil, Policía Nacional, va a estar ahí para garantizar el ejercicio de esos dos derechos. Y solo lo que pido que el ejercicio de ese derecho absolutamente legítimo, y diría que en estos momentos necesario de manifestación, no perturbe la seguridad. Hay muchas formas de realizarlo. Begoña Gómez recoñece que a asesora da Moncloa que traballaba para ela lle fixo favores como amiga, pero nega que colaborase na súa actividade privada profesional. Foi na declaración ante o xuíz que a investiga por presunta malversación de fondos públicos. Richard Gere súmase á lista de celebridades internacionais con casa en Galicia. O actor estadounidense e a súa muller, a galega Alejandra Silva, mercaron unha mansión con vistas ao mar en Oleiros, preto da praia de Bastiagueiro, por 10 millóns de euros. As protestas contra Israel protagonizan a última etapa da Volta Ciclista en Galicia, que hoxe saiu do barco de Valdeorras para rematar no Bierzo. Os manifestantes pro-palestinos recibiron esta mañá o apoio do ministro do Interior, Fernando Grande Marlaska, quen chamou a movilización por Gaza. Mentres, o director da Volta, Javier Guillén, cree que os incidentes son ilegais e pide a colaboración de goberno e cidadáns para garantir a seguridade dos corredores. A Volta pecha o seu paso por Galicia. A tirada de hoxe saiu do barco de Valdeorras e fixo con normalidade. Con protestas que non afectaron o desenvolvemento da proba e tampouco se chegou a romper o cordón de seguridade. Movilizacións que o ministro do Interior considera necesarias, pero sen pôr en risco a integridade dos ciclistas. Nosotros, las fuerzas y cuerpos de seguridad, Guardia Civil, Policía Nacional, va a estar ahí para garantizar el ejercicio de esos dos derechos. Y solo lo que pido que el ejercicio de ese derecho absolutamente legítimo, y diría que en estos momentos necesario de manifestación, no perturbe la seguridad. Pachi López ia máis alá e pon por riba os dereitos dos cidadáns palestinos. Que hai un clamor popular e que por encima de esta manifestación deportiva tamén están os derechos humanos en el mundo. Dende o PP cuestionan a capacidade do Estado para facer fronte a estas situacións. No sé qué es más preocupante. Si que España como país no sea capaz de garantizar la seguridad ante un evento deportivo internacional, o que el propio gobierno promueva que no pueda ser seguro un evento internacional deportivo. Mentres, dende a organización da Volta pedimos colaboración a todo el mundo y especialmente hacemos un llamamiento a todos aquellos que están entendiendo que poder cortar la carrera es algo justo y es algo lícito. Es que eso no se puede hacer. E agardan que non se repitan situacións como a de onte na meta de Mos. Impedir unha competición deportiva non é nin será nunca unha manifestación pacífica. E mentres, Madrid prepárase para acoller as dúas últimas tiradas. Se vai non facer cunha blindaxe policial similar á do cumio da OTAN. As distintas administracións e as forzas de seguridade do Estado deseñan un dispositivo ante a máis que probable convocatoria de movilizacións en apoio a Palestina e en contra da presenza do equipo israelí. Sobre Israel, puxo o foco esta mañá a presidenta da Comisión Europea no discurso do Estado da Unión. Ursula von der Leyen endurece o ton contra o goberno de Netanyahu ante a situación en Gaza e anuncia a suspensión parcial do acordo comercial de Bruxelas con Israel. Tamén defende sancións a algúns ministros. María. Si, von der Leyen propón sancións contra os ministros extremistas e os colonos violentos. Así o anunciou esta mañá no seu discurso no Parlamento Europeo en Estrasburgo, onde engadiu que fará todo o que estea da súa man para suspender todos os pagos a Israel sen perxudicar o traballo coa poboación civil do país. A presidenta da Comisión ademais propón, como dicías, interromper ese acordo comercial da Unión Europea con Israel para o que necesita o apoio dos 27. E por
iso que Ursula von der Leyen xa dixo que é consciente de que será difícil obter maiorías e que esta medida pode parecer excesiva para algúns e demasiado pouco para outros, pero con todo este anuncio foi acollido entre aplausos nun hemiciclo en Estrasburgo que estaba tinguido de vermello por parte da bancada progresista e dunha trintena de eurodiputados da esquerda, vestidos con esa cor coa cor vermella para denunciar o drama humanitario en Gaza. Polonia activa o artigo 4 da OTAN para poder consultar os aliados despois de que as súas forzas armadas derrubasen varios drons rusos que sobrevoaran o seu espazo aéreo. Os radares registraron máis de 15 obxectos no aire. A Unión Europea condena o ataque ao tempo que os expertos coinciden. Putin está tenteando o territorio europeo. O que está facendo Putin é sondear as defensas da OTAN e de Europa no oeste, sondear, mandan os drones a ver que pasa, a ver se os derriban, con que eficacia e que sistemas empregan para derribalos, se sistemas aéreos dos F-35 ou sistemas terrestres con misís antiaéreos, non? En Francia teñen unha xornada de protestas contra os axustes presupostarios do goberno que implican un recorte de 44.000 millóns de euros. Houbo altercados por todo o país e xa hai preto de 200 detidos. Os manifestantes fixeron barricadas e queimaron contedores do lixo para bloquear autoestradas, infraestructuras e transportes. O ministro do Interior culpa a extrema esquerda de iniciar os disturbios. Na crónica política xudicial, dous nomes propios, Begoña Gómez e Santos Cerdán. Nos xulgados de Praza de Castilla volveu sentar diante do xuíz Peinado a muller do presidente do goberno e díxolle que a súa asesora lle fixo de forma excepcional algunha xestión persoal, pero sen precisar cal. María. Iso é 15 minutos estivo Begoña Gómez aquí na sede xudicial e investiu pouco máis de 2 en dar explicación sobre as tarefas da súa asesora. Únicamente respondeu as preguntas do seu abogado, como xa ven sendo habitual, e dixo que ela era a que xestionaba a súa axenda institucional, pero que tamén era coñecedora da axenda persoal. Ademais, admitiu a súa asesora fíxolle favores de un xeito puntual, aínda que non precisou cales. Por certo, esta é a cuarta vez que Begoña Gómez se senta ante o xuíz Peinado aquí nos xulgados de Praza de Castilla, desta volta acusada dun quinto delito de malversación e, por certo, esta mañá tamén estaba aquí chamada a declarar a súa asesora, Cristina Álvarez, pero acolleuse o seu dereito a non facelo. Tamén hai novidades doutro caso, María, do caso Coldo. O Tribunal Supremo abriu a porta a deixar en liberdade o ex número 3 do PSOE, Santos Cerdán, e dalles as partes 5 días para que a acusación e Fiscalía presenten alegacións contra a petición da defensa de Cerdán de sair da cadea. Si son dúas causas xudiciais e as dúas na contorna do presidente do goberno. Santos Cerdán pedirá o luns poder sair do cárcere e quedar en liberdade e sorpresivamente hoxe o xuíz non o denega dun xeito rotundo, senón que pregunta ás partes e pídelles que en 5 días dean unha resposta, abre así a porta a 5 días hábiles para que o vindeiro mércores Santos Cerdán puidera sair da cadea ou non un texto, unha providencia que creou certa confusión ao longo da mañá. Begoña Gómez e Santos Cerdán foron algúns dos argumentos da oposición para desgastar o goberno na primeira sesión de control do curso no Congreso. Mantívenonse as vellas estrategias. Se reanuda la sesión y continuamos con las preguntas dirigidas al Gobierno. Comezou o curso como rematou o anterior. Usted ya no tiene en la cabeza los españoles. Usted ya solo tiene miedo. Sé lo que pretende, pero no nos va a provocar. Mesma música, mesmo ton. Os líderes dos principais partidos manteñen a bronca nesta primeira sesión de control do curso político. Solo le mueve el miedo. El miedo a los jueces por lo que saben. No nos va a provocar. Estamos haciendo lo que exigíamos. Exigimos una política limpia y este es un gobierno limpio. Feijóo atacou coa corrupción o mesmo día no que Begoña Gómez estaba chamada a declarar como investigada. O presidente do goberno golpeaba por outro flanco. Empieza este curso exactamente igual que lo terminó. Se escondió la maleta pensando que todos estos problemas de corrupción iba a taparse. La corrupción no se ha ido porque usted está aquí. ¿Qué ha hecho usted durante estos 10 días? Mimetizarse
con la ultraderecha en su estrategia de bulos, desinformación e insultos. E así, ata o final, os segundos espadas tamén se cruzaron reproches sobre Gaza, inmigración e o fiscal xeral do Estado. Todo apunta a que o Goberno vai sufrir unha nova derrota no Congreso esta tarde. Se nada cambia, PP, Vox e Junts van tombar unha das medidas estrela do Executivo para esta legislatura. A reducción da xornada laboral a 37 horas e media. Hoy perderemos la votación, pero mañana la vamos a ganar. A ministra de Traballo sabe que a derrota é inminente, pero non tira a toalla. PP, Vox e Junts van tombar a tramitación da reducción da xornada laboral con cada súa emenda á totalidade. Pero os de Puigdemont a súa aplicación forzaría o peche de pequenas empresas. Que no soportarien el cost d'aquesta mesura. Incapaces, din, de soportar o custo desta medida. Esta medida está ganada en la calle y esta votación de hoy de las tres derechas de este país les va a perseguir. Os socios da coalición insisten en que a medida ten apoio social. Esto no es la derrota del gobierno, es la derrota de millones de trabajadores de este país. E láianse tamén outros aliados como Bildu. No es una buena noticia. Nas rúas, os sindicatos meten presión. Comisións e UGT convocaron medio cento de manifestacións en toda España. Os seus líderes foron a de Barcelona, poñendo así o foco en Junts. Siguen demostrando que cuando hay cuestiones de clase por medio, miran al siglo XIX. No pueden los diputados y las diputadas dar una bofetada a los trabajadores y a las trabajadoras de este país pensando que se la dan a Pedro Sánchez. Pídenlle ao Ministerio de Traballo que volva a presentar a Siña un novo proxecto de lei e que saque xa un regulamento que obrigue as empresas a registrar electrónicamente o horario dos seus traballadores. Tamén en Galicia se manifestaron UGT e Comisións Obreiras a favor de que se reduza a xornada laboral. Foi nunha concentración conxunta na Coruña. UGT pediulles ás formacións políticas que se opoñen á reducción que pensen nos traballadores. E dende Comisións advertiron que seguirán loitando para conseguilo. As loitas e as conquistas dos traballadores e das traballadoras son loitas colectivas e así o vamos a seguir facendo. Non é certo que haxa un problema laboral se se aproba esta reducción de xornada. Isto é un tema que afecta a todos os traballadores, sexan de dereitas ou sexan de izquierdas, todos queren reducir a xornada laboral. Sexan dun sindicato ou sexan de outro, todos queren reducir a xornada laboral. E para iso eleximos os nosos políticos, os nosos representantes no Congreso, para que fagan o que quere a xente. E isto é unha demanda que quere todo o mundo. En Carral teñen novo alcalde. É José Luis Fernández Mouriño do PP que xa fora rexedor entre 2003 e 2019. Volve coller o bastón de mando o prosperar a moción de censura presentada polos populares e por dous edís non adscritos contra Javier Gestal de Alternativa dos Veciños. Foi un pleno tenso, moi concorrido e que interromperon moitas veces os veciños contrarios á moción. A moción saiu adiante con 7 votos a favor dun total de 13. Os dous concelleiros non adscritos que apoiaron o cambio pertenceran anteriormente ao mesmo partido que o alcalde saínte. O PSOE votou en contra. Carral necesita dun alcalde, non un xestor administrativo. E precisa un alcalde que saia á rúa, que escoita a ciudadanía, que coñeza os auténticos problemas dos carraleses e, sobre todo, que se lles poña solución. A Inditex presenta os resultados do primeiro semestre do ano. Obtivo un beneficio neto de 2.791 millóns. É un incremento dun 0,8% respecto ao mesmo período do ano anterior. Estas cifras confirman que Inditex segue medrando, pero que este ritmo de crecemento se ralentiza. Con todo, as accións de Inditex disparáronse na bolsa ata un 6%. Na compañía destacan a fortaleza nun contexto complexo e as boas perspectivas para o próximo semestre. A Xunta asegura que a día de hoxe aínda non sabe nada dos medios comprometidos polo Goberno Central para a restauración das zonas afectadas pola vaga de incendios. Para o conselleiro de Presidencia non é normal tardar 15 días en mobilizar a maquinaria que se pedirá. Si a pregunta é, podía haber máis implicación e dilixencia? Eu teño que dicir que sí. Diante dunha emerxencia non é normal que se tarde tantos días en desplazar ou en mobilizar maquinaria lixeira
de calquer punto de España, de calquera dos cuartéis que temos, para traballar nesta situación. E hai novidades no estado dos 3 membros da Brigada Forestal feridos no incendio do Imbra en agosto. Un deles, un home de 26 anos intoxicado por fume con queimaduras de segundo grau, foi dado de alta. O máis grave dos 3, un mozo de 18 anos, evoluciona favorablemente, pasou de moi grave a grave. E segue ingresado e con boa evolución tamén o outro ferido, un home de 46 anos. Nas próximas semanas vaise poñer en marcha unha campaña da Xunta para promover o turismo nos 82 concellos afectados polos incendios de agosto. Unha das medidas é fomentar as pernoitas financiando o 85% da estancia nos 500 establecementos que hai neses concellos. Por un lado, recuperar esa imaxe turística perdida durante a vaga de incendios a través de esta campaña xeral que son aproximadamente van a ser 2.600.000 euros e tamén mitigar na medida do posible neste caso esas perdas por cancelacións. Ciga Ensino discrepa da Xunta do resto de sindicatos a hora de valorar o inicio do curso escolar. Din que comezou con problemas e recortes en moitos centros educativos e convocaron unha manifestación este sábado en Santiago para que se atendan as súas reclamacións. Recuperar dereitos que nos foron eliminados estes anos, recuperar o horario lectivo, rectificar as ratios, rectificar todos estes recortes, recoñecer a labor docente e tamén xa non só a nivel de dignificación do profesorado, senón a nivel tamén de reducción de burocracia extrema e, sobre todo, a nivel retributivo. Os menores de idade van dirixidas algunhas medidas da nova lei antitabaco que promove o Goberno. Para disuadilos de fumar ou vapear, propón multar os pais. Os especialistas din que os cigarrillos electrónicos se converteron na porta para introducir as novas xeracións no tabaquismo. A Xunta xa decidiu prohibir a súa venda e consumo entre os adolescentes. Hainos de sandía, de kiwi ou de amorodo, sabores e cores para atraer todos os gustos. Máis da metade dos rapaces de entre 14 e 18 anos xa vapeou cando menos unha vez. E en Galicia, uns 1000 menores fuman tabaco. De alguna maneira se conseguira que crear como un rexeitamento cara ao tabaquismo, que a rapazada se o vía como algo malo, incluso cando as familias fumaban e demais. Que sucede? Que, claro, a industria vai moi rápido e busca as súas estrategias. Quen se introduce agora no tabaco se introduce principalmente, no caso dos adolescentes, a través do vapeo. Por qué? Porque está de moda. Agora o Goberno intenta apagar este lume cun cambio na lei. Inclúe multas para as nais e os pais se os menores fuman ou vapean, ata 600 euros. Que con 15 ou 14 que sancionen a los padres, sí. ¿Por qué? Porque son muy pequeños. Aún no saben lo que hacer y quieran o no piensan que esto es bueno, pero es malo. Que teñan moitas máis cousas en que entreterse e perder o tempo niso, que bastante hai que arreglar no país como para que perdan o tempo niso. Es un poco exagerado. O sea, yo, por ejemplo, mi hija tiene 17 años, tiene TDAH, ansiedad y el vape, controlado por mí, la ayuda a relajarse. Yo miraría caso por caso. Galicia é a primeira comunidade autónoma que proíbe a venda de cigarros electrónicos a menores de idade. Tamén o fixeron xa varios países europeos. O ministro de Transportes adiantou hoxe algún dato do estudo que o seu departamento elabora para implantar un servizo de trens de proximidade en Galicia. Articularíase arredor de 4 áreas: A Coruña, Vigo, unha liña atlántica e, polo outro lado, o interior. Segundo Óscar Puente, hai demanda entre os cidadáns. La demanda es alta, es algo que hemos podido ver en el estudio, al menos de manera inicial. O OCO, que deixa Ryanair en Galicia, vai no cubrir en parte outra aeroliña de baixo custo. En Santiago, a compañía irlandesa suprime máis de 450.000 prazas para voar este inverno. E Vueling sumará case 87.000, un 15% máis das que ofrece agora. Reforzará algunhas das rutas que xa ten e recuperará outras, como Obo a Zurich. Ademais, entre mediados de decembro e comezos do ano terá un novo avión con base na capital galega.
E se viaxan por estrada, saiban que a autovía A55 entre Vigo e o Porriño xa é oficialmente a estrada máis perigosa de España. En apenas 11 kilómetros, a CST localiza 7 tramos cun risco moi alto de sufrir un accidente. Mónica. Si, os puntos negros vanse encadeando por esta autovía case sen descanso entre un e o seguinte desde a saída de Vigo ata o Porriño. Segundo datos da DXT, ningunha autovía en España reúne este número de tramos de concentración de accidentes. Falamos de 7 en tan poucos kilómetros. As medidas tomadas nos últimos anos, como a instalación de radares ata 6, non están a ser suficientes para reducir a sinistralidade. No último ano, este tramo da 55 rexistrou máis de 300 accidentes. Esta vía xa acadou o seu nivel de saturación ao sobrepasar os 65.000 vehículos diarios. Isto xunto ao seu trazado en pendente con curvas condena a 55 entre Vigo e o Porriño a ser líder nacional en sinistralidade, con máis de 1.000 accidentes nos últimos 3 anos. Por el trazado que tiene, curvas, volumen de coches... Sí, é moi perigosa, para min polo trazado. O incremento da vixilancia neste tramo con patrullas e un dos maiores desplegues de radares de toda España son insuficientes e os accidentes van en aumento. Cando está chovendo, pois cada hora hai golpes. Porque cuando hai lluvia e niebla non se ve nada. A solución proposta polo Goberno Central pasa pola construcción dun túnel de máis de 4 kilómetros como prolongación desde a 52 ata a entrada a Vigo e descarta a gratuidade da AP9 sen apenas tráfico entre Puxeiros e o Porriño. En el túnel, en principio, puede ser que liberen un poco el trazado. Abran a autopista, que está aí, que son uso para 4 persoas, e creo que se aforraría moito. En apenas 11 kilómetros de percorrido, a DXT declara 7 tramos de concentración de accidentes. Fora de Galicia, só a AP7 en Cataluña iguala esta cifra, pero nun percorrido de 35 kilómetros. Un home de 89 anos faleceu atropelado esta madrugada no concello ourensán de Berea. As marcas do equipo de atestados da Garda Civil de Tráfico indican o lugar onde sucedeu, no medio da calzada en sentido Ourense, a dirección en que circulaba o turismo. Foi a saída dunha curva en unha zona sen iluminar ás 6 da mañá, cando faltaban 2 horas para o amencer. Produciuse aquí nesta carretera, na U540, a altura do kilómetro 30 aproximadamente. Un tramo lixeiramente curvo. As circunstancias do accidente ainda están en investigación. A vítima foi Antonio, un veciño de Laioso, a 1 kilómetro do lugar do atropelo. Ia descalzos, sen chaleco reflector e acompañado polo seu can. Segundo confirma a Garda Civil, estaba atravesando a estrada por unha zona indebida. Esta mañá levantaría esa hora que cuadrou e deixo por salir e mire que foi buscar. O can sería con il, non sabía pa onde iba e esa hora non se ve nada. E, bueno, tuvo a mala suerte que pasou outro coche ali no momento, a rapaza que pela tamén será un trago duro. A condutora do turismo, que se dirixía ao seu traballo, foi trasladada en ambulancia polo estado de nerviosismo en que se atopaba. Deu negativo nos controis de alcohol e drogas. E antes de seguir, un apuntamento de última hora. Un traballador morreu en Santa Comba ao caerlle un ferro en riba. Ocorreu no lugar de Busto. En outros asuntos, outro señor maior faleceu esta madrugada en Aranga, na comarca de Betanzos. Neste caso, no incendio dunha casa. Era unha vivenda deshabitada que usaban como almacén e que quedou completamente calcinada. Sabela. Ardeu todo o que había no interior desta casa, que é certo que non era unha casa na que vivían, era unha vivenda que utilizaban como alpendre, como almacén, que está ubicada fronte á vivenda onde sí que residía esta familia, a uns 10-15 pasos, pero esta era a casa que usaban para guardar leña, guardar mobles, guardar alimentos, xamóns, chourizos, e aí había tamén unha lareira. Era algo que facía frecuentemente este home de 87 anos que perdía a vida no incendio, prender a lareira, pero claro, non o facía como fixo esta madrugada ás 2 da mañá. Parece ser que estaba algo desorientado, el pensaba que era pola mañá xa, pero esas lapas descontroláronse por completo, el estaba dentro desa vivenda co seu can, os dous perderon a vida. De feito, para sacar os seus restos mortais houve que esperar a que a vivenda refriara porque colleu unha temperatura moi elevada, ademais tamén era tiña certo risco, era perigoso entrar nesa vivenda porque todo quedou derrubado. Foron os bombeiros 7 horas despois de que ese lume se apagara os que entraron na casa e sacaron os restos mortais deste home de 87 anos que perdía a vida de madrugada. A alerta saltou pasada as 2 da mañá, cando unha chamada ao 112 avisaba do incendio desta casa do lugar de Pedramaior, en Aranga.
É unha vivenda deshabitada que agora forma parte dos anexos da Granxa, preto da nova casa na que vive actualmente a familia. Foron os veciños dun poquinho máis lexos que viron o lume os que avisaron, porque eles, claro, lóxicamente a esa hora estaban descansando, estaban na cama dormindo. Dormían, pero non todos. O patriarca de 86 anos, aínda que vivía na casa nova co fillo, a nora e os netos, seguía tendo por costume pasar parte do seu tempo na casa vella, coñecida aquí como a de Luquín. Pois tiña a costumbre de ir para esa casa antigua, encender o lume e estar ali un rato na lareira. E, bueno, pois a mala fortuna de que había combustible polo lado, o sea, había leña, había cousas que ardían, fatalidade. O lume propagouse tan axiña pola leña e a mesma estrutura de madeira da vivenda que os bombeiros de Betanzos xa non puideron rescatar a tempo nin o home nin o can que o acompañaba na bella lareira. Mesmo o rescate do corpo foi complicado, porque de entrada non se sabía ata que punto quedara afectada polo incendio a estrutura da casa. Tuveron que esperar a horas 10 da mañán, que vai vir outro grupo de bombeiros a ver se evalúan se pode sacar o cadáver ou hai que esperar porque pode haber un peligro de derrumbamento. Tras a nova intervención dos bombeiros, puidose por fin acceder ao interior a rescatar o corpo. En Marín comezaron xa a demoler o edificio afectado pola explosión onte dunha bombona de butano. Os danos na estrutura non lle deixaron outra opción ao Concello, Cintia. Así é, de feito, esta explosión deixou ferido de gravidade o residente do edificio que está detrás. Nos e as fontes municipais confirmannos que o seu pronóstico é moi grave. Non foi o único ferido, senón que houve outro segundo que tratouse dun viandante o que lle afectou auditivamente pois este estruendo da demolición. Polo que respecta ao edificio, como poden ver, segue en proceso de demolición e as autoridades confirmannos que se prevé que rematen as labores hoxe e que os dous edificios conlindantes apenas sufriron danos. Iso sí, trátase dun edificio de pedra de 3 andares onde os seus alicerces quedaron gravemente danados e onde presuntamente só vivía o residente. Despois de cortar a suministración eléctrica e de garantir a seguridade na zona, comezaron os traballos de demolición da vivenda de Marín en que onte tivo lugar unha explosión a causa dunha bombona de butano. Quedara apuntalada, pero os danos materiais e estruturais que provocou foron tan graves que os técnicos prohibiron o acceso ao inmoble e decidiron demolelo. Os veciños da zona aínda teñen o susto no corpo. O ruído foi horrible, horrible. Nosos veciños que vivimos por esta calle foi horrible. Temos o susto no corpo. De repente yo justo estaba de espaldas y escuché el boom y me giré y ya vi cómo explotó todo. Salió todo disparado hacia la frutería que hay enfrente y... Sí, vimos que estaba un señor ahí fuera y que lo estaba atendiendo y ya llamaron a bomberos, a ambulancia, vino la policía y susto grande, sí. A explosión aconteceu nunha rúa moi transitada, polo que as consecuencias puideron ser aínda moito máis graves. Foi unha hora que colleu esta calle moi transitante. Pudo ser peor. Pasando bastante gente o cualquier persona por allí. A peor parte levou unha ao propietario da vivenda, un octosenario que conseguiu saír polo seu propio pé da casa. Ten queimaduras no 65% do seu corpo e está ingresado no Hospital de Referencia da Coruña en estado grave. Por veces escoitamos que unha bombona de butano estourou e isto ben pode ser unha imprecisión, un erro. O normal é que unha bombona non chegue a explotar. O normal é que o que cause ese problema sexa unha fuga dentro da conducción. As bombonas levan medidas de seguridade importantes, están feitas de material moi resistente, entón é moi difícil que unha bombona chegue a estourar. Pensemos que un litro de gas que sae, digamos que en estado líquido que está na bombona, aumenta 270 veces o seu volumen, é dicir, ocupa moitísimo espazo. Entonces, unha cantidade de gas importante, se chega unha fonte de ignición pequena, unha pequena faísca, unha chispa que prenda esa nube de gas, vai a provocar unha explosión. Para garantir o bo estado da instalación hai que cumprir coas revisións obrigatorias cada 5 anos que debe realizar só persoal autorizado, pero hai máis.
Hai elementos que caducan, como eses tubos flexibles que unen a bombona coa instalación. O técnico vai a comprobar, pero non o podemos ver ali porque está escrito cando caduca ese tubo. Non manipular nós esas instalacións, non vamos a decir facer chapuzas caseiras, vale? Ainda que creamos que saibamos o que estamos facendo. É moi importante o tema das rejillas de ventilación. É obligatorio, se temos unha instalación de butano, que haxa rejillas tanto no chan como na parte superior de onde está esa bombona. Para que? Para que se hai unha fuga, ese gas que se vai a acumular hacia baixo, porque é máis denso que o aire, se poida fugar e poida sair para fora e non se acumule. O gas trae de serie outra medida de seguridade. Non ule a nada, pero introdúceselle artificialmente un cheiro característico para alertar das posibles fugas. De onde? De Buenos Aires. A Policía Nacional detivo unha parella en Madrid por meter cristais na comida do bebé da familia coa que compartía piso. Foi a nai do bebé a que se decatou de que había cristais mesturados coa papa para o bebé que gardaba nun tarro da neveira. Os dous detidos pasaron xa a disposición xudicial. Igual compras un pantalón e ves unha camiseta ou ves unha cousa igual por 2 euros, 3 euros e dices, bueno, que son 2 euros máis. Non llevaba tanto el control del dinero que me gastaba. La verdad é que entendo que pode haber un maior riesgo. As plataformas de venda en liña están deseñadas para atraparnos e para que acabemos mercando máis do previsto. Nuns minutos falaremos de como controlar as compras por internet. E só 10 anos despois de constatar a existencia das ondas gravitacionais, o mundo da ciencia volve a andar revolucionado. Esta vez polo descubrimento dun científico galego. Ten 39 anos e é natural de Silleda. Juan Calderón foi quen de medir a velocidade de retroceso que sofren os buratos negros despois de colidiren entre sí. Pensen en dous buratos negros, xirando e emitindo ondas gravitacionais ata que finalmente coliden entre sí e se funden formando un só burato. Este burato negro final non queda no sitio, senón que sale disparado a velocidades que poden chegar a miles de kilómetros por segundo. Juan Calderón é o científico galego que liderou esta investigación e baseouse no estudo dos restos das ondas gravitacionais, descubertas hai agora 10 anos co LIGO, entre outros por Thorne, este veterano científico que nos visitou en primavera. Na Terra, que andará por aquí, a nos cheganos todo este sinal por aquí, o que vemos é unha sinaliña así, pequeniña. Son restos de ondas emitidas hai 2.300 millóns de anos e os seus cálculos permitiron descubrir a velocidade do denominado retroceso gravitacional. Cando disparas unha escopeta, a escopeta retrocede, porque por un lado sale a bala. Neste caso, a nosa escopeta é tanto os dous buracos negros como que se forma ao final, todo o proceso emite ondas gravitacionais, entón estas ondas gravitacionais, outra vez, collen o rol das balas. Neste caso son moitas balas que se disparan a diversas direccións. O logro enorme acaba de ser recollido por unha das publicacións máis prestixiosas do mundo despois de case 3 anos de exhaustiva revisión e contraste. Os buracos negros típicamente son cadáveres de estrelas. En conxunción co estudo de sinais electromagnéticos, este achado axudará tamén a calcular a velocidade coa que o universo se expande. E así chegaban á Praza do Obradoiro un grupo de enfermos de ELA que levan dende o ano 2019 facendo o Camiño de Santiago para visibilizar a súa doenza e reclamar apoios. O grupo está formado por 13 doentes e 50 voluntarios que os acompañaron nesta peregrinación en que tamén homenaxearon compañeiros falecidos. Na meta recibiunos o presidente da Xunta. E o día comezou hoxe, de novo, con nubes e chuvia por toda Galicia. Vémolo, por exemplo, nas imaxes en directo de Lalín, onde o ceo segue bastante cuberto, pero xa se van abrindo claros e subiron un chisco tamén as temperaturas. Na costa temos unha estampa moi semellante, como vemos nas imaxes do Grove, con algunhas nubes e con claros que seguirán abrindo ao longo da tarde, antes de que chegue unha nova fronte. Lembren que poden consultar sempre que queiran estas e outras cámaras en g24.gal. E así quedou un pesqueiro que embarcou na costa norte de Lanzarote que acabou ardendo. Os seus 5 tripulantes de nacionalidade marroquí foron rescatados moi débiles, xa que levaban 5 días sen comer. As autoridades activaron o protocolo anticontaminación polo risco de que saia combustible. Tamén está en marcha o Plan Insular de Emerxencias.
En uns minutos coñeceremos cal é o mellor mural do mundo do mes de agosto. E unha galega, Eva Casais, estaba aí, hai uns días, no segundo posto con este mural. É voluntaria da protectora de animais Os Biosbardos e encheu de cor o seu refuxo en Pontareas. Aínda están a tempo vostedes se queren de votar polo seu traballo. Eu o que quero transmitir é que os animais sinten e padecen como as persoas, entonces non están tan alonxados de nós, por iso os visto como persoas para representar que esos sentimentos que os animais poden ter son igual que os que nós podemos ter. Eva Casais colabora dende hai anos coa protectora Os Biosbardos da mellor maneira que pode, coa súa arte. E a súa obra foi elixida como finalista pola plataforma Street Art Cities, que documenta e pon en valor a arte urbana que se fai en todo o mundo. Vin a pintar gratis, como xa fixen en anos anteriores, e, pensei, por que non vou a presentar a obra, que xa que está feita, a presento a Street Art Cities, e presenteina, está seleccionada como unha dos mellores do mundo, e sorprendentemente para todo o mundo, a última noticia que tiñamos era que iba de número 2. A máis do orgullo por estar seleccionada, a muralista salienta o impulso que isto supón pros Biosbardos, unha asociación que este ano foi declarada entidade de interese público. Necesitamos voluntarios para que veñan ao refuxio a limpar, a pasear os cans, necesitamos casas de acollida, que por 20 euros ao ano podes facer unha doazóns puntuais, ou o teaming por €1 mes, que non é nada para un bolsillo, un cafeciño, pois un cafeciño menos que te tomas. E o Concello de Friol é o único galego que pode converterse no mellor destino en España para unha escapada rural neste 2025. Compite por ese título con outras 9 localidades. As votacións nas redes xa comezaron e o Concello anima a todo o mundo a votar. Para os que naceron aquí, non fai falta votar, sempre foi o mellor sitio para min. Tamén para os que a escolleron para vivir. Está moi ben para vir a facer unha escapada ou a ir a vivirse. E agora está a un paso de ser o mellor destino rural de España. Friol é un dos 10 finalistas do concurso da plataforma Escapada Rural. Solo formar parte deses 10 finalistas que teña o movimento que xa está tendo, xa fai que nos vexan. Si ganamos sería impresionante. Tributos non lle faltan. Paisaxe, arquitectura, gastronomía. E temos o pan de Ouzá e o queixo de Friol. É cousa boa. A verdade é que ten moitas cousas boas. Ten moi boas comunicacións, ten moita cousa para ver, despois é un sitio moi tranquilo. Este paseo a carón do río Narla é un dos espazos naturais preferidos dos veciños, pero non é o único co que conta o seu municipio. O Concello animos a todos a votar para que o seu municipio se alce con ese primeiro posto. A votar todo o mundo por Friol. Mi marido es aquí de una aldea al lado y me hizo mucha ilusión, lo envié a mis amigas de Cataluña también para que votaran por Friol. Unha década poñendo no foco turístico as vilas do rural. As compras en liña están á orde do día. Cada vez máis xente elixe este método para mercar os produtos que ten en mente. Pero, ollo, porque ás veces podemos mercar máis do que necesitamos e gastar máis do que pensamos. As compras en liña levan xa un tempo sendo unha realidade. De feito, hai un sector moi grande da poboación que xa cualifica este método do seu favorito para realizar as súas compras. A maioría das compras que fago son online. E acostumo a comprar bastante. Hai cousas que nin sequera sei onde buscalas en tendas habituais. Moita xente apunta que realiza as súas compras de xeito online polo aforro de tempo ou a comodidade que isto lle reporta as súas vidas, pero hai que ter moito cuidado con isto porque debido a diversos factores presentes nas páxinas web pódese chegar a caer na compra compulsiva. Igual compras un pantalón e ves unha camiseta ou ves unha cousa igual por 2 euros, 3 euros e dis, que son 2 euros máis. Ti se vas físicamente a unha tenda, pois normalmente vas en busca de algo en concreto. En cambio, se vas por internet, suele che levar a outro enlace ou a outra prenda que de repente che gusta. Dentro desas aplicaciones utilizan pequeños minijuegos moi parecidos a los de las tragaperras
que inciden todos en un circuito llamado circuito del sistema límbico, que es nuestra parte más impulsiva, y es lo que hace que al final esté gastando más dinero del que realmente había pensado. Algúns consellos para poñerlle remedio a esta situación serían: las notificaciones, desactivarlas, no guardar nunca el número de la tarjeta de crédito de acuerdo dentro de la aplicación. Es muy importante también hacer como una lista de realmente lo que uno quiere comprar antes de entrar en la aplicación. Y por último, poner un límite de gasto mensual. E a que seguro que foi unha compra moi meditada foi a da mansión de 10 millóns de euros que acaban de mercar en Galicia Richard Gere e a súa muller, a galega Alejandra Silva. Están oleiros preto da praia de Bastiagueiro. Alejandro. Sí, trataríase desta casa que poden ver tras de min, pola que o actor protagonista da película Pretty Woman pagaría nada máis e nada menos que 10 millóns de euros. Un inmoble que conta con todo o luxo de detalles, como por exemplo pista de tenis, piscina, ximnasio privado e tamén un enorme xardín con vistas a outra das praias máis importantes desta localidade de Oleiros, a praia de Santa Cristina. Non sabemos se Richard Gere xa a visitou, o que sí sabemos é que no interior estánse a levar a cabo tarefas de acondicionamento. Unha compra que non sorprendeu moito despois de que o actor estadounidense amosase a súa paixón pola nosa terra, sobre todo tralo casamento coa súa muller. Esta é a espectacular casa que o actor Richard Gere e a súa muller Alejandra Silva mercaron no concello de Oleiros, mesmo a carón da praia de Santa Cristina. A noticia correu hoxe como a pólvora entre os veciños. Que é unha sorpresa grande, eu vexoa de vez en cando paseo por aquí, pero non me podía imaginar que a podía mercar Richard Gere. Penso que vai a traer moito ben para aquí, para esta esquina de Galicia. O sitio tamén é maravilloso. Había rumores no concello de que andaban buscando unha casa por esa zona. Había o run, pero non porque sabíamos que el viña en vacacións aquí. Temos encontrado con eles comendo, cenando. Porque moi preto de onde compraron está a propiedade de verán do Silva, onde Alejandra pasou moitos veráns en familia. Non me extraña que marcaran este inmoble porque cumple condicións que ao mellor prácticamente ningún máis neste entorno pode cumplir. A busca non debeu ser doada porque querían unha propiedade con intimidade e con vistas ao mar. Isto sería a propiedade que marcaron toda, que ten os bosques arropándoa e ten zona deportiva, ten algunha construcción anexa, pista de tenis, piscina e a principal que ten aquí unha especie de mirador que ves a cidade da Coruña. A finca ten máis de 18.000 metros cadrados dos que uns 1.000 están construídos. Por ela, os Gere pagaron ao redor dos 10 millóns de euros. É unha das millóns que hai por aquí no contorno. Isto si o queres mercar normalmente, ou o pagas ou non o mercas. Con esta operación, o actor acaba de poñer definitivamente Oleiros no mapa. Volve o equipo de reformas que ten a misión de poñer Galicia aínda máis bonita do que é. Hoxe a noite acompáñanos visitar a parroquia de Senra, en Ortigueira, onde o equipo de Galicia Bonita proba sorte cun hórreo en ruínas e unha vivenda desatendida. Volve o equipo de Galicia Bonita con máis forza que nunca. Esta semana visita a fermosa vila de Ortigueira, unha reforma nunha casa con moita historia. Momentos de tensión de camiño a obra e despistes que poñen o proxecto en perigo. Como son as chaves? Teñen algún cordel colgando ou algo? Serán capaces de reconstruir o hórreo en ruínas? Ela, como xa sabe que lle digo a todo que sí, pois xa dá por feito que o facemos. Ou terán que deixar a obra a medias polo tempo e as constantes trabas? Bueno, pois fai o que queiras. Tal xa faz igual. Pois sí. Descubrímolo hoxe en Galicia Bonita. Bueno, por vos todos, vale?